simplemente dúas palabriñas para agradecer a presenza de Armando Requeixo, un profesor novo, como vedes, mindoniense, crítico literario, investigador, escritor, ensaísta. Tense ocupado da obra de moitos autores das letras galegas, entre eles Ángel Fole, Luis Seoane, Celso Emilio Ferreiro, Arcadio López Casanova, que algúns recordaredes que estivo connosco hai algúns meses. Recibiu numerosas distincións polo seu labor como crítico, investigador e traductor literario. Entre elas, o Premio Xerais a Comunicación Editorial no ano 2004 e o Premio Ángel Fole no ano 2010. Unha parte representativa dese labor apareceu recollida no volume Criticalia no ano 2011 e el mantén desde febreiro do ano 2011, dese mesmo ano, un blog na rede que se chama armandorequeixo.blogalicia.org, se alguén quere seguir os seus comentarios críticos nese blog, non? Como especialista na obra de Xosé María Díaz Castro, leva publicado numerosos traballos sobre a súa figura, entre eles a súa tese de doutoramento, lida ainda recentemente, titulada A poesía en galego de Xosé María Díaz Castro, estudo e edición crítica. Non vos entreteño máis, deixo vos xa con Armando Requeixo, vale? Moi ben, pois, benvidas e benvidos a todas e todos. Bueno, ben vistes que Manuel Celso é sobre todo un amigo, entón, cando os amigos falan dun, como vos falades dos colegas de clase, pois claro, en principio non falan mal, non? Entón, ainda que todo o que dixo das cousas que escribí, pasade, verdade, bueno, teñen só interese para as persoas así que andamos nestas cousas. O que estou sí é moi contento de estar aquí hoxe con vos. Xa estive algunha outra vez neste instituto hai certo tempo e vir a Lugo para mí sempre vir a casa, porque eu son de Mondoñedo, que é unha, bueno, vos chamades de vila, pero na realidade é unha cidade histórica, pero cidade, que é lucense tamén. Entón eu sempre digo que os de, pasade, sempre digo que os de Lugo e os de Mondoñedo somos da mesma tribo, pero de distinto clan. Entonces eu tamén me considero, claro, lucense, e ademais eu estudei en Lugo. Non estudei no IES Lucus Augusti, pero estudei, e algúns de vos, a mellor acabades estudando tamén ali, en breve, estudei no que daquela era colexio universitario, que hoxe é Facultade de Humanidades, ali abaixo na Carballeira xunto ao río. Estudei ali 3 anos, despois acabei en Santiago a carreira, porque daquela ainda non se podían estudar os 5 anos aquí, que agora sí, podedes facer humanidades todo en Lugo sen ter que sair de aquí se non queredes. Entón, ben, estou entre amigas e amigos en na que é de algún modo tamén a miña cidade, non? Ben, eu hoxe teño que falarvos un pouquiño eso que me pediu Manuel Celso e os amigos deste centro, e é unha cousa que ademais quero dicir antes de empezar a falar do que aquí compre, que veño de moi boa gana, é que quero, xa sei que é complicado, eu dome de conta que tedes unha idade, todos tivemos esa idade, pero recordade, gustaríame que recordades isto para dentro duns anos. Tedes moita fortuna, ainda que vos agora non vos deades conta, e ainda que vos parece ás veces que vos fan rabiar, que vos fan estudar moito, que non vos dan a nota que merecedes, e todas esas cosas que dicimos cando somos alumnos, porque fomos alumnos nós tamén, antes de profes, como sodes vos agora. Pero tedes unha sorte inmensa, porque Manuel Celso e os restantes compañeros do departamento son profesoras e profesores brillantes. E digo por experiencia, porque eu tamén son profe, non en toda Galicia hai estes profesores que tedes aquí, independentemente de que despois vos digan na clase e tal, e canto nos fai traballar e tal. É unha sorte, é un privilexio ter profesores así. E cando pasan uns anos e vos crucedes con outros das partes de Galicia, poderedes dicir con orgullo, non, de clase Manuel Celso, non, tal, e de non levar a gala. Agora, bueno, pois tedes esas cousas de clase de eu merecía máis, este 5,75 non me convence, porque me suspendiches por non entreguei o traballo de tal. Pero xa veredes como cos anos ides agradecelo. Ben, teño que falaros un poquinho de Xosé María Díaz Castro, que como sabedes é o autor ao que se dedica este ano o Día das Letras Galegas. Ademais, coincide que é tamén un membro da nosa tribo, porque Xosé María Díaz Castro, como vedes ver agora mesmo, naceu en Guitiriz.
de Guitiriz a Lugo non leva nada, que leva 15 minutos, 20 de coche. Así que tedes incluso ben doado, non sei se xa teñen pensado nos departamentos ou non, pero ir facer un día unha visita a Guitiriz realmente para vos moi accesible, e poderíades ver moitas das cousas que ides ver agora en fotografía, dos espazos que son propios ao poeta. Se fora desde o barco de Valdeorras ou de Tui, sería máis complicado, pero estando en Lugo, a Guitiriz un logo se chega, e todo este mundo que é característico do autor, a resultar moi familiar, claro. Bueno, espera un segundinho, a ver, esto aquí, así. Vale, esto así, vai a menos. Entonces é ao revés. Vamos a ver. Esto como... No nos move aquí, así. Vamos a poner así. Bueno. Creo que abrimos a presentación que non era. Vamos a empezar por la outra. Ben, teño aquí un par de presentacións nun programa, vos que vos manexades seguramente moito nas novas tecnoloxías, que se chama Prezi, que é parecido ao PowerPoint, que estades máis afeitos, e que resumen unha delas a vida e outra a obra de Xosé María Díaz Castro. A ver se non lo abre, que parece que non quere, porque debe de ser que non é capaz de poñer dúas ao tempo. Bueno, é igual. Vamos a hacer. A ver se agora sí. Agora sí. Ben, contábamos que é interesante ademais que teñades hoxe un pouco de paciencia e que me escoitedes unha amiga, porque non sei se hai aquí algún rapaz que sexa de segundo de vaca, non vos diferencia, ou todos sodes de cursos máis inferiores. Se sodes de cursos inferiores seguramente isto non vos afecta logo de modo directo, pero para os de segundo de vaca, por decir a Manuel Celso e os demais, é fácil, non ten por que ser, pero é fácil que os compañeiros do selectivo deste ano lles dea por poñer ao mellor Penélope ou outro poema de Díaz Castro para comentar, así que incluso non vos ven mal escoitar cousas sobre Díaz Castro. Ben, vamos a ver agora aquí. Esta sí que creo que estamos ben. Bueno, tedes aí cousas sobre a vida de Xosé María Díaz Castro. Xosé María Díaz Castro, ademais, está este ano de dobre celebración. Naceu no ano 1914 nunha pequena aldeiña nun lugarexo do concello de Lugo, de Guitiriz, que se chama o Vilareño dos Cregos, que pertence a unha parroquia chamada Os Vilares de Parga, no ano 1914, o 19 de febreiro de 1914. Por lo tanto, este ano é o centenario, o primeiro centenario do nacemento do autor, e ademais é o ano que lle dedicamos o Día das Letras Galegas, non? Por lo tanto, como os digo, está de dobre celebración. Tedes aí, bueno, os datos, non? Naceu ese día, como os digo, a súa familia, é unha foto da súa familia xa de maior, A súa familia era unha familia labrega, ou, bueno, rural, que vivía no rural. Non eran uns labregos calquera, eran uns labregos deses que hai nas parroquias, bueno, que se manexan máis ou menos ben, que non son os máis pobres da parroquia, tampouco que foran ricachos, pero seu pai, o pai de Díaz Castro, traballaba de escribán, sería unha especie de secretario, e chamaríamos hoxe, do concello de Guitiriz, así que non era unha persoa bueno, que non tivésemos posibles, vale? Eso é importante porque Díaz Castro, cando era pequeniño, tiña na súa casa cousas que non tiñan o mellor outros nenos labregos. Por exemplo, na súa casa había periódicos, estaban suscritos a periódicos, había unha pequena biblioteca, é dicir, tiña posibles para a lectura e para formarse que non tiveron outros rapaces. Desde moi pequeniño, bueno, empezou a brillar o seu talento como escritor, incluso tamén debuxaba moi ben,
e empezou a gañar xa certames escolares de redacción, etc., como supoño que algúns de vos agora, cando colaborados na revista do Instituto e demais, non? Tedes aí, bueno, unhas fotos con o seu profesor e cos seus irmáns. Díaz Castro, por certo, é este neniño que hai aquí, que ten unhas pintas, claro, de 100 anos. Levaba focas, era un neno de focas, que hoxe, bueno, xa só as vedes nas festas do San Froilán aí expostas nalgún posto, non? Pero era un neno de focas. O cal quere dicir que un pode ser de extracción humilde e chegar a ser un gran escritor igual, Bueno, era unha familia, ademais, máis ou menos de artistas, non necesariamente de escritores, pero sí de xente que tiña esa sensibilidade da beleza. Un tío del, que ademais era o seu padriño, era un gran canteiro, un gran mestre canteiro. Bueno, algunhas das, por exemplo, aí tedes unhas cabeiras fixadas encima de unhas columnas, esas fixos un tío del que se chamaba Estaque de Castro, que era un mestre canteiro da terra de Guitiriz, porque en Guitiriz hai moi boa pedra e hai moi bons canteiros aínda hoxe, os mellores canteiros da provincia de Lugo son aínda hoxe de Guitiriz, non? Tivo 3 irmáns aparte del. Aí tedes unha foto de cales eran. Este era o irmán maior, que se chamaba Antonio. Este era a irmá que tiña, que se chamaba María. Este era outro ser irmáns un poquinho máis novo, que se chamaba Serafín. E este, Xosé María Díaz Castro, cando tiña aproximadamente 19 anos, vale? Claro, unha foto destas antigas, non? Díaz Castro naceu nun sitio que o determinou despois para a escrita que fixo, para a poesía que fixo, non? Naceu na Terra Chá, en plena Terra Chá, en Guitiriz, vale? E esa paisaxe levounos sempre nos ollos, levounos sempre na alma, e tamén despois a volcou nos seus versos. Esa é unha foto de como era, pois, o que sería a parte da vila hoxe de Guitiriz hai 100 anos, claro, que non se parece en nada, era todo camposo e 2 ou 3 casas, nada máis, non? Era unha vila moi distinta a hoxe. Xosé María Díaz Castro, cando seus pais se decataron de que era un rapaz realmente con talento para a escrita, decidiron que era mellor potenciar esa habilidade que el tiña. Tomaron a determinación de enviálo ao lugar que para daquela era o máis axeitado para que desenvolvese o seu potencial, que era o Seminario de Mondoñedo, porque o Seminario de Mondoñedo, ainda que hoxe nos parece un edificio pois antigo, caduco, unha cousa do pasado, durante moito tempo en Galicia había dous grandes centros de referencia educativos a nivel, digamos, superior, non? Era como unha especie de universidade do norte de Galicia este Seminario de Mondoñedo. Estaría na Universidade de Santiago, non? E o Seminario de Mondoñedo, que foi, xa digo, unha especie de universidade paralela. Aí estudaron moitos dos escritores eses cos que vos martelan logo Manuel Celso e demais compañeros do seminario, non? Manuel Eiras Pulpeiro, Nicomedes Pastor Díaz, Manuel Eiras Pulpeiro, Antonio Noriega Varela, Xosé Díaz Jácome, Aquilino Iglesias Albariño, Xosé María Díaz Castro e outros que a mellor non estudaron no seminario, pero estiveron alrededor, como por exemplo Álvaro Cunqueiro, que tamén tedes nos programas, tamén estudaron, non? Todos eses son de Mondoñedo e prácticamente todos ou estudaron no seminario ou pasaron polas súas por seu ámbito de influencia. Tamén aí foi Xosé María Díaz Castro, que foi alumno entre o ano 29 aí puxen 39, pero un erro, 36, vale? Estivo ali 7 anos estudando, non? A ver se... Bueno, nese tempo, fixademos, isto é unha foto da biblioteca do Seminario de Mondoñedo, que é unha biblioteca estupenda, que ten ata incunables, eses libros que se fixeron no século XV, Ali coñeceu a outras personalidades da historia e literatura galega. Fixo amizade con este señor, que é Aquilino Iglesias Albariño, que é tamén outro dos grandes escritores, dos grandes poetas galegos do século XX. Xa foron amigos desde rapaces. Esta é unha foto de Díaz Castro vestido de seminarista. Vestían así con estes sombreros raros e tal, que xa nos fan un pouco de chiste, pero bueno, era o traxe que tiñan antes os seminaristas, non? E bueno, coincidí con algunhas outras persoas en Mondoñedo tamén determinantes para a literatura galega do século XX, pero fundamentalmente fixo unha gran amizade con Iglesias Albariño, que é ese que tedes aí. Estando no tempo do seminario foi cando empezou a escribir. Escribiu, pois, en medios diversos, algúns galegos e outros de fora. O primeiro que escribiu Díaz Castro na súa vida foi un poemiña que publicou nesta revista Lluvia de Rosas, que ni sequera é galega, é de Lérida.
É un poemiña así moi inocente, claro, tiña 17 anos, o sea que podía ser un pouco máis que a vos. Podedes empezar, a ver se sodes o Díaz Castro do 2050, oxalá, ou a Díaz Castro, que é igual. E incluso algúns xornais da zona, fixados, que é o Progreso Villarrés, que é un periódico antigo que había pola zona de, bueno, que había en Milano, que xa non existe, non? Aí tamén publicou os primeiros poemas en galego Xosé María Díaz Castro. Bueno, estando no seminario tamén redactou os primeiros libros, na realidade non son libros, son cadernos de poesía, pero están feitos como se fora un libriño. E aí escribiu no ano 34, cando tiña, pois, ben veces, 19, 20 anos, a ver se aquí somos capaces de ampliar isto para que vexades. Mellor. Fixadevos, Follas Verdes. Este é un caderno que fixo no ano 34, un libro enteiriño de poesía que estaba inédito e agora está publicado. Esta semana creo que empezou a distribuirse este libro, pero non terá na vosa biblioteca, pero que chegará, supongo, Manuel Celso, que se chama Poesía Galega Completa, e que preparei, bueno, tocoume prepararlo a mí, e aquí está toda a poesía en galego de Xosé María Díaz Castro, porque o que coñecedes hasta agora, e estou seguro que vos leeron os vosos profesores na clase, é Nimbos, que é o único libro que Poisson publicou en vida, vale? É o único que el chegou a dar o prelo, pero fixadevos, vedes a diferenza, non? Unha cousa que publicou el en vida e outra cousa que dixo escrito, aínda que non o publicase. Bueno, eses libros están agora xa publicados aquí, para que os poidan ler todas e todos. Cantar, ou seja, Follas Verdes e Follas ao Aire, un é do ano 34 e do ano 35. Bueno, vamos a ver. Despois chegou a guerra. A guerra, como xa vos contarían as profesores e profesores, foi un desastre para todas e para todos. Bueno, foi terrible para a sociedade, para as xentes, para as persoas, pero tamén para a cultura, para a galega e non só para a galega, para a catalana, para a vasca e para a cultura española en xeral, vale? Tamén Díaz Castro tivo que vivir aquel tempo, eses 3 anos que durou a guerra, do ano 36 ao 39, e tivo que cumprir co servizo militar, bueno, tivo que asistir á guerra, estivo unha semana na fronte de Asturias e despois pasou a un posto de retagarda menos exposto e estivo prácticamente durante toda a guerra no hospital militar aí de Pontevedra. Tedes unha foto del como militar. Estivo de padioleiro, camillero en castelán, enfermeiro. A guerra foi un tempo moi duro, pero non todo foi malo para Díaz Castro na guerra. Tamén pasaron algunhas cousas boas na súa vida nese tempo. Unha delas é que empezou a escribirse con unha rapaza que despois tería moita importancia na súa vida, e é que daquela na guerra, hoxe chamamos a atención, me parece unha cosa exótica, pero había unha cosa que se chamaba madriñas de guerra, é dicir, para animar aos soldados había rapazas anónimas que non coñecían para nada os soldados, que se escribían cartas. Hoxe non se escribirían as cartas, mandarían un WhatsApp ou falarían polo Twenty ou polo Twitter, pero daquela facían iso, mandaban cartas e nada, dicindolles ánimo, sabemos que estades loitando para que haxa unha sociedade mellor, tedes moito mérito, sodes moi valentes, todas esas cousas, vale? Unha desas que escribía cartas era unha tal María Teresa Zubizarreta Bengoechea, que como vedes aí é como na película Ocho apellidos vascos, non? Era unha rapaza vasca coa que empezou a escribirse Díaz Castro, caeronse ben, seguironse escribindo, e despois, moitos anos despois, estamos no ano 36-39, no ano 54, ou seja, que foron noivos epistolarmente, despois non só epistolarmente, durante moitos anos, acabou casando con el. O sea, que a guerra tamén lle deixou algo bo. Fixadevos, bueno, era unha rapaza guapa. Xa sei que ten o pelo dese tempo e a vestimenta dese tempo, pero se a poñedes hoxe ben maqueada para ir a unha das nosas discos de Lugo, sería unha rapaza guapa, vale? Desde logo era máis guapa que ela, Bueno, durante a guerra non deixou de escribir, non publicou, pero seguiu escribindo incluso poemas na guerra. Aquí tedes un poema del,
fixados, vese perfectamente, está ben escaneado, titulado No combate, esa é a súa letra. Un día de sombras, un día de brete, mas retumbaron na paz do meu pueblo, do combate as malditas trompetas. Que é un poema queixándose dos desastres que trae a guerra, que separa as familias, que fai que morra xente, que morran irmáns, que morran fillos e tal, que están na guerra, e que, bueno, é terrible para todos, non? Bueno, despois da Guerra Civil, Díaz Castro, unha vez que o licencia, en xullo de 1939, ten que decidir que fai da súa vida. El ata ese momento estudara no Seminario de Mondoñedo, despois parou porque tivo que facer a guerra, el estudou no Seminario de Mondoñedo 3 anos de filosofía, 3 anos de humanidades e 2 de teoloxía. Se acababas de estudar un terceiro curso de teoloxía, tías que facer unha cosa que se chamaba diaconado, que era o paso inmediato a facerse cura, porque estamos falando dun seminario. El, como vos dixen, durante a guerra coñeceu a María Teresa, entón decidiu que aquilo non acababa de convencerlo. En todo caso, por presión familiar, foi uns meses, o comezo do curso 39-40, volveu ao seminario, coa idea de acabar terceiro de teoloxía, porque os pais querían que acabara aquí, sobre todo o pai, tiña moitas ganas de que fora cura, pero a él aquilo xa non lle interesaba porque ele estaba enamorado de María Teresa. Entón deixou o curso a metade. Isto non lo fagades, hai que acabar os cursos aquí. Aquí non tedes que ir para curas ningún se non queredes. Se queredes sí, pero se non queredes non deixedes os cursos a veres. E volveu para casa uns meses, non sabía moi ben que facer da súa vida, e nese tempo, no ano 40, vai nos rescatar, digamos, desa especie de impaso, de limbo no que quedou, un bello amigo, fraterno, que o era xa desde os tempos do seminario, que é Aquilino Iglesias Alvariño. Aquilino Iglesias Alvariño, nese tempo, era o director de un, non se chamaríamos instituto, de un colexio moi prestixioso que había en Vilagarcía de Arousa. Algo así como, que sei, poñernos aquí, como os maristas de aquí, ou as, non sei se estiñen chamando así, as pepas, ou algo así. Daquela zona, non? Ou como o Colexio Peleteiro de Santiago, que algúns vos sonará así, non? Colexio privado moi prestixioso que había en Vila García. Entonces, Aquilino Iglesias Alvariño dille, home, vente, e así ves aquí de profesor con nós, non? E marcha a Vila García de Arousa, e vive ali, entre o ano 40-47, sendo profesor. Ali, bueno, como vedes, estivo con outras persoas, tamén galeguistas, que daban clase nese colexio, non? Vedes aquí, estes son a especie de programas que tiñan os profesores que había e todo iso, e aquí tedes a Díaz Castro, tamén tedes aquí Aquilino Iglesias Alvariño, tamén había outros galeguistas como Celestino Noia Rodríguez, republicanos, etc. Neste centro, que era un centro que acollía, bueno, pois, as figuras do bello galeguismo. Estando en Vila García, sigue escribindo, porque, claro, moitas veces nos nosos libros de texto pon publicou un libro en 1961, dá a impresión de que non fixo nada e que de repente apareceu como un libro. Non. Ao libro chegou a base de ir antes facendo cousas, publicando en revistas, en xornais, desde antes da guerra, como vistes, e tamén despois da guerra. Algúnas deses poemas que mandaba a revistas e xornais apareceron en cabeceiros como La Noche, Sonata Gallega, Cartel, e incluso de fora de Galicia, como La Estafeta Literaria ou Pregón, esta revista que levaba a Navarra un amigo seu, Xosé Díaz Jácome, que tamén era mindoniense, tamén era amigo seu dos tempos do seminario, non? Bueno, en 1946 ten o primeiro recoñecemento público como escritor. Manda porque os amigos así o piden e o animan, non? Decide mandar por primeira vez uns poemas a un concurso de poesía, a un premio de poesía, chamaremos hoxe, que se facía noutra localidade galega moi coñecida, tamén é cidade histórica, que é Betanzos, cerca de Coruña, xa sabedes. E había un concurso de poesía na modalidade de galego e outra de castelán. Manda un par de poemas e, como era tan mal escritor, gaña da poesía en galego e pasa a poesía en castelán. O da poesía en galego, publicouno despois, uns meses despois, con un tríptico, non, de sonetos, titulado Nascida dun soño, e o de castelán del Cántico de la Ciudad. Pois xa des aí, bueno, xa pon aí a data, non? 19 de agosto do 46, non? Primer premio de honor e flor natural nos Juegos Florales de Betanzos del año 46. Bueno.
Despois de estar en Vilagarcía de profesor durante 7 anos, el, durante todo ese tempo, xa desde o seminario, segue cultivando outra das grandes facetas autoriais que o caracterizan. Porque vos coñecédelo, e idelo celebrar o Día das Letras Galegas, e falaronvos seguro que del nese sentido como poeta, e poeta en galego. Pero Díaz Castro, ademais de poeta, foi un gran traductor, un dos mellores, ou polo menos dos máis versátiles traductores non de Galicia, de España do seu tempo. Xa digo, existimos en que é un gran poeta, pero non era menos interesante traductor. Xa nos tempos de seminario, el sabía, evidentemente castelán, galego, claro, como sabedes todos vos, pero sabía, claro, porque formaron no seminario, latín, grego, perfectamente, como sabedes vos, castelán o galego, e hebreo. E xa aprendera francés. E incluso empezara con inglés, con bastante soltura, e mesmo, incipientemente, con alemán. Claro. Durante os anos de Vilagarcía seguiu preparándose en idiomas. Presentouse unha oposición e gañou a oposición con número 2 e marchou de traductor oficial para Madrid, que foi no que traballou toda a vida. El, do que gañaba os cartos, non era de poeta. Poeta escribía, sí, publicou libros, publicaba artigos, poemas en revistas e son máis, pero do que traballaba era de traductor. Traballou en distintos organismos en Madrid, os últimos anos, sobre todo no CSIC, e era traductor oficial. Díaz Castro pensade que non só sabía, como se acabo de decir, castelán, galego, latín, hebreo, grego, francés, inglés, non tamén italiano, portugués, ucraíno, ruso, neerlandés, sueco, noruegués, é dicir, chegou a dominar 14 ou 15 linguas con soltura, traduciu textos desas linguas ao galego e ao castelán. Bueno, en Madrid viviu a partir do ano 1948 e non marchou dali hasta que se jubilou no ano 1983. Por lo tanto, foi un emigrante, toda a parte da súa vida adulta fixo en Madrid. Estando en Madrid, comeza a colaborar con unha revista galega que foi fundamental para a súa vida, que é a revista Alba. É unha das revistas máis prestixiosas de Galicia na posguerra. Aí é onde van coñecer o gran poeta Díaz Castro os seus compañeros de xeración. É dicir, os outros escritores galegos, cando se decatan de contro, é que un tipo que escribe de PM, como diríades vos, vale? É a través da revista Alba, que escribe fenomenalmente, e sobre todo a través dunha escolma de poesía que se fixo daquela e que coordinou Francisco Fernández Río, que é outro gran galeguista, tamén lucense, neste caso de Vilanova de Lorizá, que se publicou no ano 55. Na revista Alba, onde aparece por primeira vez ese famoso poema Penélope, que supoño que xa lestes. Penélope despois está en Nimbos, no ano 1961, pero a primeira vez que se publicou foi no ano 1949 en Alba, na revista Alba. Ese é o primeiro original de Penélope, que aparece na revista Alba, xa digo. Bueno, despois tedes aquí unha páxina falando de Díaz Castro da escolma de Del Río. Bueno, en 1961 efectivamente aparece o seu gran libro, ese que tedes aquí agora nesta edición que ainda acaba de sair de publicar Galaxia no ano 2014, que é o que vos recomendo eu que compredes. Digo porque hai outros por aí que ainda deben de quedar de vello nas librerías. Eu vos compraba esta que é verde por fora, se o tedes que comprar ou tedes que ler, se vos manda ler ou tal. É verde por fora, ten un río, vale? Esta é a que respecta a vontade do poeta tal como el deixou dito que quería que aparecesen os seus poemas, porque entre as distintas variantes, desde o ano 61 ata agora, como comprenderedes, publicouse varias veces, reimprimiuse varias veces, vale? Non todas as veces que foi variándose un pouquiño algunhas cousas dos poemas dunha edición a outra, vale? A que está tal como ela deixou, como a mirou antes de morrer, é esta, que entendades. Por eso vos digo que é mellor que collades esta se tedes que coller. Bueno, cando se publica Nimbos, Nimbos é un fenómeno. Todo o mundo aplaude Nimbos e di que é un gran libro de poesía, non? Cando digo todo o mundo, pois digo xente como Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, todos estes tamén vos aparecen nos libros. Ángel Fole, que Lugo é unha institución, Xosé María Álvarez Blázquez, Ricardo Carballo Calero, que tamén foi profesor aquí no Fingón moitísimos anos, ainda que non era lucense, era o adoptivo. E todos eles, bueno, pues recensionaron con ilusión, aplaudiron a rabiar a Nimbos. Esta é a cuberta da primeira edición de Nimbos, que é unha cuberta, como vedes, moi sinxeliña, en branco e negro, pero moi moderna.
podería sair hoxe un libro así, e non nos parecería bello. Se mirades os libros, por exemplo, de Ansel Foley, deses anos, se mirades A luz do candil, ou mirades Terra Brava, do ano 55-56, vedes que hai uns paisanos ali na lareira e tal, e decides, que antigo isto. Este libro, fixadevos, o diseño que fixo Xoán Ledo nese tempo é tan moderno que pasou medio século por riba, e, bueno, non nos parece bello. Non é que sexa moi alegre en cores, pero ten que ver co que trata Nimbus, onde hai un xogo da luz, do xogo da luz contra a noite, contra as sombras, moi interesante, co que representa ese branco e ese negro, non? Bueno, tedes aí incluso recensións, fixadevos, de Ramón Montero Pedrallo, de La noche dese tempo. E este é o manuscrito que deixou, esa é a súa letra, entregado en Galaxia para cando iban a facer o libro, vale? No ano 61. Bueno, xa vos dixen que o coñecemos, a Díaz Castro coñecémoslo como poeta. É un gran poeta, publicou Nimbos, que é un libro referencial, un clásico da literatura galega do século XX, pero tamén tiña outras facetas que este ano Díaz Castro, esta dedicatoria das letras galegas, nos están permitindo redescubrir ou descubrir, non? Unha delas é que era un gran traductor. Fixadevos, todos os grandes premios Nobel nórdicos dos anos 50 traducidos Díaz Castro. Autores que están aí, non coñecedes, porque claro, son raros, pero bueno, que vos digo que son premios Nobel moi importantes, os que andamos nas cousas máis de literatura coñecemos todos, como Jensen, Pontoppidan ou Heidenstein, están traducidos desde o sueco e o danés ao castelán directamente por Díaz Castro, non é dicir nada, non, que é traducido do sueco e do danés, e nos anos 60-70 Díaz Castro traduciu moito para distintas editoriais españolas, pero sobre todo para as lecciones del Reader Digest, que sería algo así como para que entendades o vosso círculo de lectores de hoxe, non? E aí publicou un montón de traducións de novelas en lingua inglesa ao castelán. Entre elas, a primeira vez que se traduciu en España, e a partir dese texto se fixo o guión da película, ou por menos da adaptación española, a primeira vez que se traduciu en España un libro de Ian Fleming, en concreto Al servicio secreto de su majestad, da serie de James Bond, traduciunos Xosé María Díaz Castro, ¿vale? O sea que Xosé María Díaz Castro traduciu James Bond. Bueno, aquí tedes un libro dese ano, fixados, do ano 56, traducido por Díaz Castro e por seu amigo Xosé Javier Armada, de Jensen, un premio Nobel do ano 44, como vedes aquí, e este é o seu carné. Esta é unha foto rara, ele non leva moitas gafas de sol nunca, pero bueno, é unha foto de un carné xa dos anos 80 da Asociación Profesional Española de Traductores e Intérpretes, a que estaba el afiliado, non? Para que sabes que foi efectivamente un traductor profesional, non? Bueno, nos anos 50, 60, 70 en Madrid sigue avanzando a súa vida, non só escribe, non só é traductor. Bueno, casa aí, como tedes, con esta rapaza que xa vistes, que é María Teresa, e tedes a noiva e a él asinando, bueno, pois o papel do casamento, e aquí tedes a súa familia, a foto de boda típica, perdón, e aí tedes fotos da familia. Tiveron 3 fillos, a muller morreu há moitos anos, un pouquinho antes que el. A muller morreu no ano 88, el morreu no ano 90, pero claro, vivemos 3 fillos que tiveron, non? Aí os tedes en algunhas celebracións familiares. Os 3 fillos viven no País Vasco ainda hoxe. 2 deles viven en un recho, que é de onde era a nai dos rapaces, a muller de Díaz Castro logo, e o outro vive en Donosti, en San Sebastián, vale? O sea, os 3 viven no País Vasco. Aí tedes a Xosé María Díaz Castro, a súa muller María Teresa, este máis grande, fixadevos os nomes dos rapaces, acordadevos da película Ocho apellidos vascos. Chemari, Maite e Íñigo. Maite e Íñigo non teñen fillos, están solteiros. Chemari casou, quedou viúvo hai anos, ten un fillo, e o fillo chamase Aitor. Vale. Así que, como vedes, hai aquí unha unión galego-vasca moi evidente. Creo que poderían facer, a través da familia Díaz Castro, unha película de 8 apellidos gallegos ou algo así. Bueno, aí tedes outra foto de comunión dunha das pequenas, etc. Ben, en 1973, Xosé María Díaz Castro é recoñecido coa
coa máxima distinción que pode ter un autor galego que é nomeado membro correspondente da Real Academia Galega. Non foi numerario porque daquela academia tiña unha norma e é que non podían ser membros numerarios da academia os que vivisen fora de Galicia e sobre todo moi lonxe da cidade da Coruña, que onde como sabedes é onde está a Real Academia Galega. A Real Academia Galega, a sede oficial está en Coruña, vale? El vivía en Madrid, entón non podían nomearlo numerario, nomearon o que podían, que era correspondente da Real Academia Galega. Este é o oficio original donde pon que nomean o 4 de sesión do 4 de novembro, este papel do 8 do ano 73, académico. Fixademos que quen fixo a proposta de que fora académico é Ricardo Carballo Calero, que estaba en Lugo daquela, Domingo García Sebel, gran profesor tamén de Santiago, e Ramón Piñeiro López, que é de Láncara, e que, bueno, é lucense, vamos. Bueno, aquí hai unha carta inédita, bueno, caramba, perdón, unha carta inédita de Ricardo Carballo Calero, felicitando por ser nomeado académico. Esta é a asignatura de Ricardo Carballo Calero. Bueno, vale, no ano 1983 Xosé María Díaz Castro xubílase despois de prácticamente 40 anos en Madrid. Chega o tempo de rematar os seus días como traballador, como profesional, e que decide que vai volver para Galicia, porque el dixo moitas veces que vivira en Madrid porque así o levou ali a vida e o traballo, pero que vivir en Madrid físicamente, pero el o que dicía é que de corazón sempre estivera en Galicia, que a súa alma, o seu cariño sempre estivera en Galicia, e en canto puido volveu para Galicia, e concretamente para o seu lugar natal, que foi Guitiriz. E dende o ano 1973 ata o ano 1990, esses últimos casi 10 anos da súa vida, pasounos en Guitiriz, que ademais foi unha das épocas máis felices para él, non? Aí tens unha foto dos últimos anos de Díaz Castro, non? Nese tempo en que está en Guitiriz, que ocorre? Bueno, pois que Xosé María Díaz Castro xa é un clásico en vida, recoñecido como a hoxe, como un gran escritor, e vanse suceder, bueno, pois toda unha serie de actividades e de eventos que recoñecen ou homenaxean o gran escritor que xa era nos anos 70, Xosé María Díaz Castro. Entre esas iniciativas que recoñecen a súa valía está que se reedita a súa obra. Nimbos, desde o ano 1961, non se reeditara ata o ano 1982, que se edita nesta edición da Editora Nacional, que era unha editora de Madrid, que se desapareceu, donde aparece nunha edición en bilingüe, galego-castelán, preparada, ou, bueno, antelogada, prologada por Ricardo Carballo Calero. E despois, pouquinho despois, no ano 89, xa a Galaxia publica a última edición en vida de Limbos de Xosé María Díaz Castro, non? Bueno, vamos a ver. Bueno, aparte de reeditarse a súa obra, nestes anos Xosé María Díaz Castro volve a escribir en galego, porque Xosé María Díaz Castro tivo unha vida como poeta en galego moi curiosa. Escribiu antes de Nimbos, escribiu Nimbos no ano 1961, e despois estivo tan absorbido polo seu traballo como traductor que desde o ano 61 ata o ano 83 non é que non escribía, escribía para ele, pero non publicou en 22 anos ningún poema en galego. E dides vos, pero se todos admiraron no ano 61 Nimbos e todos o aplaudiron e dicían que era un fenómeno, como non seguiu escribindo? Pois non seguiu escribindo, pero decidiu que non ia publicar porque estaba con outras cousas e decidiu que non era o momento, vale? Está todo o que escribiu aquí recollido, vale? Ben, perdón, creo que me pasou aquí a darlle isto tal. Bien, entre os sitios en que decidiu nos anos 80 volver a reiniciar a súa carreira pública como poeta, están algunhas revistas que a mellor coñecedes do Vidas ou tal. A revista Xermolos, que fan os da Asociación Xermolos de Guitiriz, vale? Tedes aí un número de tal. A revista Dorna, se algún ou alguna de vos acaba estudando filoloxía e vai á Universidade de Santiago, verá que ainda hoxe se publica a revista Dorna, que é a revista a revista oficial, digamos, dos estudantes, das estudantes da Universidade de Santiago, que levan profesores da Universidade de Santiago, non? E ainda hoxe se pode comprar e ver polas librerías. Acaba de sair, ainda hai pouco, o número 36. Bueno, pois en Dorna, que é a revista
poética da Universidade de Santiago, publicou tamén Xosé María Díaz Castro nos anos 80 poemas. E tamén nesta revista, que parece moi modesta, e é este un dos primeiros números, é o número 1, pero que ten moito valor, que é a revista Amencer que facían o alumnado do colexio do seminario de Mondoñedo, vale? Que parece unha revista escolar, bueno, unha revistiña escolar, pero vos sabedes que son os escolares, que os escolares tamén son capaces de facer cosas moi interesantes, e aparte de eso, nesa revista escolar publicaron os inéditos de Cunqueiro, de Iglesia Alvariño, de Díaz Castro, de Crecente Vega e de outros, vale? O sea que non é unha revista escolar calquera. Aí tamén publicou Díaz Castro, vale? Bueno, os últimos anos foron moi felices, como vos digo, para Díaz Castro, porque ao volver para Galicia tivo a fortuna de, primeiro, volver a ver a moitos amigos galegos escritores que non vira ata ese tempo, e segundo, coñecer algúns outros que a mellor só tratara por carta, escribíndose con eles ou así. Aquí tedes outros escritores galegos que seguro que coñecedes, porque algúns son de Lugo e incluso vos cruzades con eles na rúa. Por exemplo, aquí tedes a Manuel María, xa non o podes coñecer porque o pobre se nos foi no 2004. Pero bueno, este é Díaz Castro e este é Manuel María, nun recital que deu Díaz Castro en Guitriz no ano 94. Aquí tedes, por exemplo, a Alfonso Blanco Torrado, os que coñecedes sabedes, eses son os dous Alfonso Blanco Torrado, porque hoxe é a metade do home que hai aí, está moito máis delgado. Este é Claudio Rodríguez Fer, que estou seguro que me distes por aí en actos, presentacións e tais, na súa época máis barbuda, porque hoxe non ten tanta barba, aquí parece Corpocchi, un destes. Esta é Carmen Blanco, que sigue sendo tan guapa como era hai tantos anos, e parece que non que ten pau todo demo e non avellenta nunca. Este é Xosé María, perdón, sí, Xosé María Díaz Castro, e este é Antón Santamariña, que tamén é un poeta galego de Interiz, autor de A Terra Previda e de outros textos. Vale, aquí está no Mesón do Labrego. Bueno, aquí tedes outro escritor mindoniense, amigo de Xosé María Díaz Castro, e este é Xosé Díaz Jácome, que tamén é escritor, e aquí tedes a varios dos que estudades nos libros, nun acto de homenaxe a este Díaz Castro que estaban facendo a Díaz Castro nese tempo. Fixaros, aquí está o Xío Nouneira, aquí está metendo no nariz Torino Pérez Prieto, aquí está, quen é este? Este sabedes quen é, non? Este é Paco Martín, as cousas de Ramón Lamote, que era amigo de Díaz Castro. Este que está aquí tamén asoando os mocos, debían estar medio resfriados todos. Este é Bernardino Braña, e este é Raba de Paredes, Xesús Raba de Paredes, que tamén é lucense, e que creo que estudou neste instituto, ademais, vale? Cando lle daba clases Susana Montero, vale? E aquí na mesa, ainda que non nos distinguides, pois están Xosé Luis Franco Grande, que é o xe académico, este que asoma por aquí é Xulio Xiz, que tamén non coñecedes, que tamén é lucense, e creo que tamén estaba na mesa, non me acordo quen outro máis. Bueno, todo vos se acaba, tamén os escritores, porque son humanos. O 2 de outubro de 1990, con 76 anos, morre Xosé María Díaz Castro, despois de estar internado durante un mes escaso no Hospital Xeral en Lugo, no Hospital Vello, non o que hai hoxe, claro, vale? Aquí tedes fotos do enterro, fixademos, Xosé María Díaz Castro, como non podía ser menos nun grande da literatura galega do seu tempo, foi levado á súa última morada tamén por inmensos escritores. Este é o Xío Nouneira, este que está aquí tamén o coñecedes, este é Darío Xancabán, este que está aquí é Luis González Tosar, outro dos grandes poetas galegos vivos. Aquí está Xulio Xiz, e non os vedes aquí, pero creo que estarán no do lado. Aquí está Xulio Xiz, e aquí está Paco Martín, e aquí está Manuel María, fixadevos. Eu creo que vos, claro, isto temos menos mérito, pero estou segura que todas as profesores e profesores que hai aquí, todos os que vemos aquí, diríamos, se algún día teño que morrer, que me leve esta xente, vale? Los alemanes que quieren entrar un poquito a verte. Sin ningún problema, adiante. Bueno, mirad, aquí está, escoitade, deixade os rapaces que, mirade para mí.
xa despois mociaredes con elas. Atendedeme a mí. Aquí están outros escritores que coñecedes tamén de Lugo. Fixademos, Xulio Cid, Darío Xancabal, Manuel María, este de aquí que tamén o lides, tamén vos vai aparecer nos libros, é Miguel Anxo Fernandello, que é de Cospeito, tamén da Terra Chá, vale? Bueno, aquí está Díaz Castro, vale, e aquí está unha estatua que se lle fixo no ano 2011 recordando os seus versos noutro lugar, lonxe xa de Lugo, para que vexades que Xosé María Díaz Castro non se apreciado en que tirice en Lugo, tamén noutros lugares. Esta é unha estatua que fixo Xosé Cid polos 50 anos da publicación de Nimbos nun lugar moi curioso que se chama a Insua dos Poetas e que está no Carballiño, en Ourense, donde se esculpiu nesta estatua tan curiosa os versos do comezo de Penélope, un paso adiante e outro atrás Galiza, e até os teus ollos non se move, a esperanza dos teus ollos se espreguiza, pois que chove, vale? Bueno, se tedes curiosidade, con isto acabo, porque non nos dá tempo a falar da obra, e prefiro que se alguén me quere dicir algo, como diga, pero se tedes curiosidade de saber máis cousas de Díaz Castro, estes días tedes polas librerías, seguramente nas bibliotecas tamén haberá xa. Aquí está a poesía galega completa de Xosé María Díaz Castro, se queredes ver algo máis que Nimbos. Tedes esta edición que é doada da Topar, e incluso baratiña. Esta preparouna Luis González Tosar, que é un deses señores que vides aí que foi amigo de Díaz Castro moito nos últimos anos, preparou a súa obra. Se queredes lelo noutra lingua, está publicado xa pola editorial Eneida de Madrid Sombras Radiantes e outros poemas, porque ele tamén escribiu poesía en castelán, está aquí neste libro. Esta é unha edición que fixemos González Tosar e máis eu. Se queredes sacar ver cousas da vida de Díaz Castro, máis das que vos contei hoxe, hai un libro meu por aí que se chama Xosé María Díaz Castro, Vida e Obra, que está publicado en Galaxia. E para os máis exquisitos, o que teñades curiosidade por saber, este señor sabía moitos idiomas, e que querades ver os textos que traduciu e que mesmo escribiu, porque Díaz Castro escribiu poesía en galego e poesía en castelán, pero escribiu poesía en alemán e traduciu a Rilke, e traduciu a Chesterton, e traduciu a Víctor Hugo e a outros escritores, e están publicados no libro do Consello de Cultura Galega que preparei, que se chama Cartafol de Traducións e Outros Poemas. Este libro é complicado de atopar, pero se ides, vos que andades moito por internet, se ides á página do Consello de Cultura Galega, hai un enlace, podedes descargar un PDF e ver estes poemas gratis, vale? E se queredes saber máis cousas de Díaz Castro ou do que andamos algúns facendo de Díaz Castro, eu teño un blog que se chama Criticalia, poñedes en Google Criticalia Requeixo, e xa vos aparece ali, e ali hai moita información sobre todos os actos que se están facendo esta tempada sobre Xosé María Díaz Castro e demais, vale? Veña, pois non vos enredo máis, se alguén quere preguntar algo, me quere dicir algo, pois eu estou disposto a contestar o que me preguntedes. Nada máis e moitas grazas.